Non chores. Go, go, gaga. Teño fame. Necesito comida de bebé. Hola, podo mercar un biberón grande e novo. Está ben, ningún problema. ¿Qué quieres? Entrega, por favor. Sí, señora. Servicio de entrega. Wow. Imos ver unha película. Necesito algo onde sentar. Hola, Gustaríame pedir unha cadeira nova. está ben, ningún problema. Feito. Gracias, serei rápido. Non podo ver nada. Ei, Alex, perdiches unha cadeira. Entrega dunha cadeira. Cadeira. Upsi. Entrega dunha cadeira. Dasha, imos. Donde está as miñas crispetas? Necesito un novo cambiador. Entrega. Cambiador, por favor. Alex, estación de cambio. Vou agora. Xa. Entrega de estación de cambio. Genial. Moitas grazas. Diñeiro, diñeiro. Claro. Grazas. Esta sala está tan baleira. Necesito mercar mobles. Hola, necesito moitos mobles. Unha cama, un sofá, cadeiras e un armario. Colléchesme. Está ben. Grazas pola túa orde. Estou listo para ir. Apuremos. Gran traballo, rapaces.
Dasha, Alex, non o podo crer. É un xogo de Tetris. Sí, como sucedeu isto? Non o sei, pero foi un gran estúpido. Que faremos agora? Ei, hola, rapaces. Wow. Está ben, imos ignoralo como se nada pasase. Okay. Oh, hola, rapaces. Que está pasando? Oh, non teñades medo, non vos farei dano. Quen es ti? Por que estás aquí? Son do planeta Tetris e vin aquí para darvos un reto con Tetris para que poidades convertervos nun equipo de verdade. Ben, soa ben. Vale, vale. Desafío aceptado. Oh, burra. Está ben, estades preparados? Let's go! 3, 2, 1, xa. A minha queda. Agora é a mina. Excuse me? Estás facendo todo mal. Oh, yes! No way. Hey. Non, rapaces, non vos podedes comportar así e debedes desculparvos entre vos inmediatamente. Está ben, sinto moito. Eu tamén. Creo que o home de Tetris tiña razón. Non podemos comportarnos así. Mirade este desorden. Sentímolo. Rapaces, estades listos para probar outra vez? Rapaces, imos decidir quen se encargará de cada COI. A miña cor é azul. A miña cor é verde. Entón eu serei vermello e amarelo. 3, 2, 1, xa. Let's go! Oh, yes! Moi ben feito. Choca ese 5. Oh, yes! Amarelo, a miña cor. Yeah! A miña cor. Oh, yes! Esta cor é miña. Axusta, axusta, axusta. Choque esos 5. Wow. Wow. Oh, yes! Let's go! Yay! Non importa o difícil que sexa a tarefa, podemos facelo todo traballando xuntos. Por qué? Traballo en equipo. Fai que os soños se fagan realidade. Parabéns, agora sodes verdadeiros campións de Tetris. Non me gustou esa película. Alex, falas en serio. Devolveo. Non, devolveo. Non, é meu. É meu. Quero ver as miñas cousas. Vale, Alex, xoguemos xusto. Se me quitas o mando, a tele é túa. Iván, iso non ten graza. Onde está Iván? Deixei que se confundise. Teño unha gran idea. Pero non podo facelo só. Imos. María, Steffi, Dasha, necesito que me axudedes. Temos que mover todas estas formas á sala rápido. Sen problema.
Creo que vai levar moito tempo. Veña, Steffi, veña. Carga-o. Grazas, Steffi. Veña, Dasha, veña. Está ben, fagámolo. Grazas, Dasha, veña. De nada, Iván. Necesito máis axuda. María. En serio, rápido. Vaya, que rede tan grande. Non hai tempo para falar. Vale. Estou esgotado. Cambiemos. Demasiadas formas. Creo que xa chega. Grazas, María. E vou ter moitas irmás. Atopei o meu coche. Ei, Steffi, Dasha, vinde a axudarme. Grazas, rapaces. Oh, aquí está Iván. É iso. Está ben, xusto abondo. Grazas, rapazas. Axudástesme moito. De nada. Hai algo máis que poidamos facer por ti? De feito, sí. Necesito que lle fagades unha trampa a Alex. Vaise facer. Entón, como facemos unha trampa? Teño unha idea. Agora imos enchelo de formas. Uf, temos moito traballo que facer. Hora de construir. Xusto o que necesito. Alex, onde estás? O mando está aquí. Iván, dalle o mando. Colleo se podes. Creo que podo conseguilo. Uf, fíxeno. Moi ben feito, Alex. Ainda teño o mando, pero Alex darase conta pronto. Debería prepararme. Construamos unha barricada. Verei o que quero. Porque non funciona o seu mando. Iván enganoume. É un mando de xoguete. Está feito. Alex, ven aquí. Ainda teño o mando. Alex, ven aquí. Alex, estou aquí, ven. Que é isto? Iván, vou pillarte. Iván, non é xusto. O meu xogo, as miñas regras. Iván, vou pillarte. Espera, podo deter a Alex de novo. Imos comezar. Gústame, pero imos acelerar. Alex, estou aquí, ven. Ven a pillarme se podes. Que é iso outra vez? Estou tan preto. Tenta chegar a min.
Iván, vou atraparte. Non oxe. Devólveme o meu mando. Feito. Feito. Devólveme o meu mando. Creo que Alex está a vir. Necesitamos escondernos. Iván, dame o meu mando. Vaya, qué sorpresa tan guay. Rapaces, veñan unirse a min. Onde está o meu mando a distancia? Aleix, ver moita televisión é malo para ti. Ven e únete a nós. Ei, devolve-o. Ei, solta, solta. Non, devolve-o ti. Ei, é o día do emoji. Día do emoji. Si, Dasha e Steffi, cal é o vosso emoji favorito? O meu favorito é o emoji de bico. O meu favorito é a cara sorrinte. Mestre, cal é o seu emoji favorito? Boa pergunta. O meu emoji favorito é o emoji de caca. Ajá, emoji de caca. Que elección tan tonta. Que hai de malo no emoji de caca? Como? Hey! Non hai nada malo. E a primeira tarefa será adiviñar a palabra polo emoji e necesitarás isto. Pero primeiro, imos divertirnos e xogar a copia ao emoji. Bo traballo, rapazas. Agora imos pasar a seguinte tarefa. Steffi, Dasha, adiviñade esta palabra. Home-araña. Spiderman. Correcto, Dasha, e isto é para ti. Está ben. Mon, boa polo seguinte. Agora, adiviña isto. É sandía. Correcto. Ves, díxeno. E que pasa con este, rapazas? E flocos de millo. Steffi, Dasha, podedes adiviñar esta palabra. Lentes de sol. Correcto. E isto. Cepillo de dentes. Ben feito. E o último. Polvoreta. Gran traballo, rapazas. Devolveo. Ei, parádelo, rapaces, escoitade. Devolveo. É hora de deberes. Necesitades facer unha manualidade con emojis. Está ben. Cadeus, mestre. Adeus, mestre. Estes deberes son demasiado difíciles. Non sei que facer. Sí, eu tamén. Que é isto? Tá, é só un mando. Un mando. Iso é genial. Que queres dicir, Steffi? Imos facer un mando de emoji. Isto soa tolo, pero imos facelo. Boas cores, pero imos facelo negro. Está ben. Voi lá, botón de acender e botón de pausa. É
e os nosos emojis favoritos. Vaya, o noso mando está listo. Está ben, é hora de probalo. Sí, e ti vas ser a primeira persoa. Este está realmente funcionando. Agora, déixame probar. Estou lista. Ok. Tan genial. Imos probar isto na aboa. Probemos este na aboa. Seguinte. Isto é moi divertido. Dasha, preme na cara sorrinte con corazóns. Non. Yo teño unha idea divertida para a miña arte. Imos divertirnos. Chola e Iván, What? queres que che debuxe un retrato? Estou apurado, pero está ben. Sé rápido. Cool. Ok. Queda quieto. Oh, está ben. Está ben. Sí. Dasha, xa está. Xa case está. Apura, apura. Xa está. Oh, en serio? Aquí tes. Que? Non son eu, non si. Só é unha broma. Iván, é divertido, mira. Oh, sí. Que cara máis divertida. Teño que irme, grazas a Deus. Adeus. Vaya, Dasha, gústame moito o teu debuxo. Podes facer un retrato de min, por favor? Por que non? Imos facelo. Chola, María. Queda quieta, por favor. Ok. Está listo. Tachan. Que fixeches? María, só é unha broma. Mira, é divertido. Que cara máis divertida, grazas, Dasha. Espero que che guste. Chola, a boa. Queres que te debuxe nunha foto? Está ben. Queda quieta. Está ben, Dasha. Non te movas. A boa, case está listo.
Estás preparada? Sí, ensínamo. Mira isto. Ei, non son eu. Pero a boa, é unha broma. Unha broma. Broma divertida. Grazas, Dasha. Teño as mellores bromas. Hola, Dasha. Hola, Batman. Ei, podes debuxarme, por favor? Está ben, porque non? Ok. Queda quieto, Batman. Está ben, desculpa, Dasha. Por favor, non te movas. Tachan. What? Non se parece a min. Sí, só é unha broma. Oh, unha broma. Isto é para ti. Dasha, saquemos fotos divertidas. Gran idea. Da miña quenda. Dicese. Ya. Yupi. Que cara máis divertida. Non teñas medo de ser divertido. Hola, Alisa. A pirámide de Vania Mania Kids está feita. Ai, non. Ai. Steffi rompeuna. Parade, Steffi, Alice, reconciliádevos e xogade xuntas a algo bonito. Sinto, Alice, pero se queres, podo ensinarche un xogo que querías xogar. Está ben, sí, quero. Bo traballo, rapazas. Aquí tes que ir á esquerda, á dereita, así. Vas á dereita e despois saltas. Steffi, creo que necesitas ducharte. Está ben, necesito amosarche isto. Grazas, fareino eu mesma agora. Necesito de verdade ducharme. Volvo enseguida. Está ben? Bye. Teño unha idea. Necesito un recipiente. Este non. Isto sí que é xusto o que preciso. Que foi iso, un fantasma? Alice non vai querer nisto. A xogar aos bolos. De onde sacaches isto? Collino da ducha. Podenme dar un pouco? Non, vai á ducha e, se queres, podes coller o teu. Tamén necesito un recipiente. Fagamos un experimento interesante con lambetadas. Imos coller esas lambetadas. Veña, vai. Auga. Imos comezar cos experimentos. Primeiro, temos que poñer as lambetadas nun círculo. Agora, botamos un pouco de auga. Alice, que pasou?
Sen lambetadas na ducha, só auga. Nese caso, podo compartir contigo, Alice. Pero primeiro necesito cambiarme. Para iso teño unha idea xenial, imos, Alice. Esquerda ou dereita? Esquerda ou dereita? E agora, esquerda ou dereita? Dereita ou esquerda? Prepárate, Alice, 3, 2, 1, vai! Pareces genial, Alice. Grazas, pero isto é demasiado. Está ben, podes coller un pouco, Alice. Sabes que? Teño unha mellor idea, Steffi. Que queres dicir? Imos á mesa grande. Imos comezar co amarelo. Que chulo, que pirámide tan chula fixemos. Oh, sí. A arte con lambetadas é moito máis interesante e saudable que comer doces.